aproveitando esa posición por detrás do 9 para así achegar a Iago Aspas o gol. Bermejo acompañou unha contra despois de intervir o porteiro contrario, acabou por engaiolar a pelota. Nesa posición de media punta, unha decisión de Paco Herrera moi discutida está dando beneficios. Na temporada actual leva 8 partidos xogados, 4 deles de titular e sae un gol cada 120 minutos. A súa prestación mellora os números da temporada pasada. Nos 8 primeiros partidos que xogou, lesión de clavícula polo medio, foi titular 8 veces, e xogando 172 minutos máis, só marcou o Vilarreal. Despois da actuación do Camp Nou, Paco Herrera xa sabe que é primeira, o delanteiro de 34 anos cumple tamén fora de Balaídos.